pola miña idade, nací no ano 1999, fun educada nun ambiente plenamente bilingüe e estudei en galego desde ben pequena na escola. No ámbito deportivo, penso que a cuestión lingüística non é un tema que ocupa as nosas preocupacións diarias en pista. Non obstante, nos campeonatos, tanto nos canteis como en megafonía, aínda que non sempre, o galego está presente. Na miña trayectoria como deportista, penso que nunca o galego foi un problema para pronunciarse. Mais ben, se a patinaxe artística non está tanto nos medios de comunicación, é porque non é un deporte que mova tanto diñeiro como o baloncesto, o fútbol, a Fórmula 1 ou o tenis. Sei que polos meus méritos podo ser un referente para outras xeneracións de patinadoras. E por iso falo galego, para transmitir que o galego non é un motivo de discriminación. Canta o luar e o vento.